decía antes Monse, este que lo cracheo, evidentemente, así va a influencia os vecinos e vecinas de Barro a esta presente candidatura fai que nos sintamos ainda con moita máis responsabilidade ante o reto que se nos ven encima e co convencimento de que o reto do cambio do Concello é posible. É para mí unha honra e ao mesmo tempo unha gran responsabilidade encabezar este Concello aos vecinos de Barro un goberno serio, riguroso e eficaz. O noso Concello ten moitas posibilidades de futuro, como situación privilexiada, na zona máis dinámica de Galicia, atravesada por eixos fundamentales de comunicación e a carón da capital da provincia. Reúne todas as condicións para o despegue económico e geográfico se espai unha boa xestión. Temos que facer un Concello atractivo para vivir, pero para esas persoas que deciden vivir ou quedar a vivir en Barro deben ter os servicios fundamentais cobertos e unha boa calidade de vida. Esas persoas teñen que ser as que máis nos axuden a vender Barro como Concello atractivo. Se quedan a vivir aquí e lle contan aos seus conhecidos, aos seus amigos, os problemas cos que se topan neste momento, evidentemente non vai ser atractivo para que outras persoas asumen a aprobación do noso Concello. Teñen que ter servicios, saneamento, auga, bons equipamentos, acerto de sobrecondicións, un colexio en condicións para os seus fillos e demais equipamentos que hoxe en día precisamos. O BNG ten como objetivo fundamental dar solución aos problemas e necesidades dos vecinos, reactivar a economía local e a creación de emprego. Aspectos polo que o goberno do PP mostra un desinterese total. De todas as coñecidas, a resposta do alcalde cando algún veciño ou veciña lle vai a pediralo non hai cambios. Levamos 20 anos escoitando esa resposta. E non é debido á crise actual, que é certo que existe. Pasamos, ao longo destes 20 anos, moitos momentos de bonanza económica e a resposta sempre foi a mesma. Porque é a demostración de que non é un problema de crise, senón que é un problema de manifesta incapacidade para gestionar un Concello e dar resposta ás necesidades máis básicas dos nosos vecinos e vecinas. Faremos unha xestión económica eficaz. Os cartos non son moitos, pero hai que gestionarlos ben. Todo o contrario do que fai o PP, porque non pode ser que non se cobren os 48.000 euros do mercadillo dos domingos, porque non pode ser que se paguen 2 proxectos de gardería por a incapacidade de xestión e por o desgoberno deste Concello, porque non se poden gastar cartos en pleitos contra vecinos por puro capricho, porque non se poden pagar multas por facer as cousas sin permiso e porque non se pode despilfarrar. Despilfarro é gastar máis de 3 millóns de euros en levar auga dende Viallos ao polígono dentro do río que se conecta. Despilfarro tamén é proxectar unha ponte en Marosa de 9 metros de ancho como unha estrada nacional e casi 300.000 euros de custo. Sería moito máis útil investir eses cartos en dotar de servicios aos vecinos e vecinas. Dentro do goberno, o BNG vai facer unha planificación das necesidades do Concello, atendendo as opinións dos vecinos e priorizando as actuacións. Todo o contrario do que fixe fai o PP. A súa política caracterízase pola improvisación. O goberno municipal vai sempre por detrás das necesidades de equipamento do noso Concello. Isto deriva na adopción, cando non queda máis remedio, de solucións improvisadas, parciais, cando non ficticias, e abondosos son os exemplos desta política que caracteriza o goberno do PP. Algún dos exemplos máis recentes. Na Rúa das Baladas, cando se construíron os primeiros edificios, os veciños que compraron, as persoas que compraron eses pisos, tardaron moitos meses en poder vivir para eles, simplemente porque o goberno municipal non se lle ocurrira que eses edificios precisaban ter un saneamento. Mentras logo non lle fixeron un saneamento, non construíron unha depuradora, pois evidentemente tuveron sin poder ir vivir cos pisos que xa tiñan mercados. O polígono industrial de Curro, a estas alturas, cantos anos fai que nos dixeron que non estase arrematado cheo de empresas, e resulta que como se atoparon con que ninguén prevera que había que dotalo de auga potable, agora buscaron unha solución parcial, como os contaba antes, pero a día de hoxe ese polígono non ten auga, pero tampouco ten saneamento, e non ten enerxía eléctrica. Evidentemente, cando se planifica calquer tipo de iniciativa, calquer tipo de actuación, hai que facelo de forma global e pensando nas necesidades que esa actuación vai ter no futuro. O BNG comprometese a solucionar os problemas creados por un planeamento urbanístico. Esa mala planificación urbanística do Partido Popular está a cocinar a día de hoxe xa serios problemas aos vecinos e vecinas.
Hai algúns exemplos. Falaba do San Antoniño no tema da depuradora, pero o planeamento urbanístico non deixou previsto como se iban a solucionar os problemas de tráfico, que leva sempre un núcleo urbano. Abrillos algunhas rúas, principalmente Seba, pero a esas rúas, para entrar, hai que entrar por cruces moi perigos. Para o lado non se pode entrar, vindo de Pontevedra, porque non se lle ocurriu pensar que o edificio onde se está a Caixa de Aforros tiña que estar 10 metros máis para baixo e facer unha gran rotonda central que dera servicio para baixar para os Baladas, para subir por Outeiro, para marchar para Santiago e por Pontevedra. Ese sería o núcleo central para o tráfico do San Antoniño. Agora, como eso non tuvo previsto, hai que baixar pola rúa do Tanatorio. Sabedes que, aparte dos vecinos que viven na Rúa das Baladas ou na Rúa do Tanatorio, temos que ir todos cando imos ao Tanatorio, que, por desgracia, é bastante miúdo, pois utilizar ese cruce co grave perigo de que se ven un coche por detrás e se creen problemas porque accidentes se ten ali uns prontos. Ben, ou, cando fixeron o plan urbanístico, non se acordaron de que o colexo precisa máis espacio para entrar esos patios. Bueno, pois en vez de deixar ao carón do colexo terreos clasificados como equipamento para poder ampliar o espacio que precisa alrededor, pois non o fixeron. Entón, hoxe en día é moito máis complicado pois conseguilos e facer cos patios do colexio medio. Temos que resolver tamén a situación na que se atopa o Polígono de Sequeiros. Estaba previsto chan industrial en Curro, chan industrial de Sequeiro, onde está a ITV, e chan industrial no Ramo de Maceira. Bueno, pois o Tribunal Superior de Justicia de Galicia ven de andar fai uns meses o plan de urbanismo referido a esos polígonos. Hoxe en día o polígono de Sequeiros volve a ser monte comunal ou monte particular. E iso tamén lle vai afectar o chan industrial do Ramo da Maceira, que está sen desenvolver, pero que máis puxo en perigo o polígono de Curro, porque se alguén chega a presentar algo contencioso neses mesmos términos, pois a súa mala tramitación no plan de urbanismo pois podemos deixar sin chan industrial en todo o noso concello. Falando de polígonos industriales, decíamos ao comezo que temos como objetivo fundamental a creación de emprego e a reactivación da economía local. Para iso hai que facer quebrar o medre. Desta maneira crearás emprego no sector servicios e no comercio local, ao que temos que apoiar o concello. E resolveremos eses problemas do solo industrial, tomando as medidas necesarias para volver a recalificar o polígono de Sequeiros e ao mesmo tempo incentivando o asentamento de empresas nese polígono vacío que hai en Curro. Ao longo de todos estes anos, o Benegar en reposición demostrou a súa capacidade para analizar as necesidades do noso concello e, partindo desta análise, facer propostas en positivo para avanzar na mellora das condicións de vida dos nosos vecinos e vecinas. Dende o Goberno tenemos unha plena dedicación para resolver os problemas que temos. Pero, esa dedicación do alcalde do Benegar vai ser máis barata que o que nos custa hoxe o alcalde do PP. O alcalde do PP costa-nos caro todos os anos, sin que veña apenas polo concello. É curioso, fai uns días o PP anunciou que volvía a ser candidato a Lamín. Ben, pois os comentarios que empezaron a poñer do PP a partir de anunciar que Lamín volvía a ser candidato era canto iba a cobrar o alcalde do Benegar. Ben, para a miña unha honra e ao mesmo tempo unha responsabilidade que eles asuman que o cambio en barra é posible. Evidentemente, o alcalde do Benegar vai dedicar horas ao concello, vai estar aí polas mañás para atender os vecinos, vai a cobrar cartos do concello, pero eses cartos que vai a cobrar o alcalde do Benegar vai a descontar do salario da súa empresa porque vai deixar de ir esas horas da súa empresa. Olha, o alcalde do PP hoxe en día costa uns moitos cartos aos vecinos e costa uns moitos cartos aos vecinos encima do seu salario inteiro porque non ten dirección do concello, pero que ademais o problema é que os vecinos de barrio, cando queren resolver algo, non atopan nunca o concello, o alcalde non concello a súa disposición. Ainda recordo a primeira conversa que tive co tenente alcalde cando foi electo concelleiro. Bueno, era dixo en castellano, que fala moito en castellano, que tiñamos moito mérito porque se ela perdía a selección marchada para a súa casa. Eu contestei que xa sabía, que xa sabía que eles estaban en política por interés, pero nós non. Nós estamos por intentar mellorar a vida dos vecinos e veciñas, sexa dentro do goberno ou dentro da oposición.
que os recursos municipais non son suficientes para resolver todas as nosas carencias e necesidades. Para iso necesitamos a implicación de outras administracións. O BNG vai cooperar, pero ao mesmo tempo será firme na demanda de investimentos que o noso concello precisa. Hai que acabar coa sumisión que ten o actual alcalde e coas administracións gobernadas polo PP e coa falta de diálogo pois que non son do seu acordo, porque este tipo de política non resolve nada.